O PP da Pobra denuncia irregularidades no uso da antiga escola do Camiño Ancho por parte do Executivo. Segundo o voceiro popular, as instalacións están a ser utilizadas como vivendas sen cumprir as mínimas condicións de habitabilidade. Que tal, saúdos? O alcalde da Pobra confirma que unha persoa estivo a residir na antiga escola durante varios meses ante a imposibilidade de atopar unha vivenda de acollida mentre os servizos sociais tramitaba unha axuda de emerxencia. En menos dun minuto escoitamos o PP e o alcalde de Nos Pobra. Primeiro titulares. Vilanova chora. Jesús Nogueira, o corpo do director da banda de música cultural da localidade, foi atopado esta madrugada flotando no mar preto do peirao da aduana. A presidenta da Deputación de Pontevedra di sentir vergoña do anuncio do alcalde de Vilanova de que a vai denunciar por presunta delincuente. Carmela Silva sospeita que detrás de todo isto están Feijóo e Rueda. O Concello da Pobra habilitará a Praza Maior como aparcadoiro os días de mercado. Pretende así acabar coas malas prácticas en educación vial. O Coworking de Barro despediu hoxe a súa cuarta edición. 19 proxectos participaron nesta ocasión na iniciativa. E hoxe tamén lles propoñemos marchar ata unha cata sobre maridaxe de conservas e aceite. Celebrouse nun restaurante do Oiro e nós non la quixemos perder. O PP da Pobra denuncia presuntas irregularidades no uso da antiga escola do Camiño Ancho por parte do Executivo Municipal. Segundo o voceiro popular, esas instalacións están a ser utilizadas como vivenda sen cumprir as mínimas condicións de habitabilidade. Non é a primeira vez que acontece. Xa a principios de 2018 a oposición denunciou que o Concello cedera a antiga unitaria a un veciño do municipio que a estaba a utilizar como vivenda social. A situación repetiuse posto que outro veciño estivo a residir no local durante varios meses. En las pasadas elecciones de noviembre nosotros nos enteramos a través de los interventores que estaban en la mesa que vino una persona a votar, quiso votar en esta mesa diciendo que además estaba empadronado aquí y que vivía aquí. Para nosotros fue una sorpresa y realmente lo que empezamos es averiguarlo y realmente hemos verificado que ese señor está viviendo en esta escuela unitaria. Nuestra sorpresa es que vuelven a incidir en el mismo tema, vuelven a dejar vivir a alguien en una escuela que ya el mismo alcalde reconoció en el pleno extraordinario de diciembre que no reúne condiciones de habitabilidad, pero dejan vivir a alguien. Lo dejan vivir en un local municipal sin ninguna ordenanza, sin ningún tipo de contrato y para más incidencia en la ilegalidad o en la responsabilidad que cometen, pues parece ser que lo tienen empadronado. Tras ter coñecemento destes feitos, o Partido Popular solicitou unha certificación ao secretario municipal para verificar se realmente hai unha persoa empadroada nesta dirección. Esperamos que este gobierno que presume tanto de transparencia pues nos dé una notificación de si es cierto o no es cierto, porque entendemos que realmente es una grave irresponsabilidad por su parte haber actuado de esta manera y permitir empadronar a alguien en un sitio que no puede primero, no reúne los requisitos de habitabilidad, no tiene las condiciones, no existe una normativa ni una municipal que lo permita y queremos, pues averiguarlo. De non ser así, solicitarán a reprobación do alcalde e da concelleira de Servizos Sociais no próximo pleno por permitir, din, a utilización ilegal e fraudulenta dunha instalación municipal. Bueno, pois pola súa banda, o alcalde da Pobra confirmou que unha persoa estivo a residir na antiga escola durante varios meses ante a imposibilidade de atopar unha vivenda de acollida mentre os servizos sociais tramitaba unha axuda de emerxencia. Desmentiu o rexedor en todo caso que estivese empadroada no Camiño Ancho e criticou tamén a actitude do PP por utilizar un caso de emerxencia social con fins partidistas. A problemática foi non tiña residencia algunha onde vivir, se tramitou a axuda de emerxencia social do Concello, pero atopamos serias dificultades para atopar un piso, unha vivenda de acollida. E, por tanto, non nos quedou máis remedio que utilizar eso e sigue, bueno, supoño que sigue tendo problemas para atopar onde residir, pero agora ten unha axuda xa que se lle tramitou de servizos sociais e, por tanto, xa non ten ese dereito a utilizar esa vivenda que non está regulado de ninguna maneira, pero cando xurden estes casos, pois non nos queda máis remedio que utilizala. Quero dicir que me parece fatal que o Partido Popular utilice estos temas e sacalos a palestra, porque a nos obriga a dar información privada dunha persoa benefactora das axudas de servizos sociais que debería de permanecer en completo anonimato, digamos. Pero, bueno, o problema que tivo foi que para solicitar as axudas necesitas estar empadronado en algún sitio e non estaba. Pero, ainda así, non se lle certificou o empadronamento en línea.
E a nova tráxica da xornada, Vilanova chora a Jesús Nogueira. O corpo do director da banda de música cultural desa localidade foi atopado esta madrugada flotando no mar preto do peirao da aduana en Corón. A súa familia dera voz de alarma despois de non ter noticias del dende onte pola tarde. A Garda Civil investiga os feitos, aínda que todo apunta a que se trata dun accidente. Vilanova espertaba esta mañá coa peor das novas. A Garda Civil localizara esta madrugada o corpo de Jesús Nogueira, director da banda de música cultural de Vilanova. O corpo estaba flotando a 4 metros do peirao da aduana, en Corón. A súa filla dera onte a voz de alarma despois de non ter noticias del dende as 3 da tarde de onte. Ao redor das 4:30 da madrugada activouse o dispositivo de busca. Pouco despois, ás 5:10, axentes da Garda Civil avistaban o corpo e confirmaban o triste desenlace. Unha embarcación de salvamento marítimo recuperou o cadáver. Agora o Instituto Armado investiga o falecemento de Nogueira, de 70 anos, aínda que todo apunta a que a morte debeuse a un accidente que provocou a súa caída da embarcación. O funeral e enterro de Jesús Nogueira será mañá a partir das 5:15 da tarde na parroquia de Santa María de Caleiro, en Vilanova. Continuamos con máis actualidade. A presidenta da Deputación de Pontevedra di sentir vergoña do anuncio do alcalde de Vilanova de que a vai denunciar por presunta delincuente. Carmela Silva entende que, máis que unha denuncia, o de Gonzalo Durán é un despropósito. Sospeita que detrás de todo isto hai unha estrategia de mentiras e descalificacións de Rúa de Feijóo, como fixeron cando o bipartito gobernaba na Xunta. Dese señor, xa saben vostedes que non está na miña vida, non existe, non o nomeo. Eu non nomeo aos machistas, a xente que descalifica, que insulta, que minte e que calumnia. Paréceme moi triste que o voceiro do Partido Popular, o señor Cubela, se sume a este despropósito. A min me dá pena, me entristece, pero tamén quero que quede unha cousa clara, pero moi clara. Isto é unha estrategia do señor Feijóo e do señor Rueda. Palabras de Carmela Silva dende Cuntis, onde xa están en marcha as obras de remodelación do polígono da Arrán. Van ser renovar os viais, construir novas beirarrúas e instalar novo alumeado e mobiliario urbano. A actuación supera o €500.000 e busca revitalizar a zona para o asentamento de novas empresas. Coa intención de que o polígono da Arrán en Cuntis sexa un referente para a provincia de Pontevedra, arrancan as obras para a remodelación deste espazo. A actuación centrase na mellora dos viarios, na construción de novas beirarrúas e sendas e na renovación do alumeado público. En total, máis de €550.000 procedentes do Plan de Porense e do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. Nos precisamos de polígonos industriais que sexan do século XXI. E, polo tanto, que teñan todos os equipamentos, todas as garantías e que sexan atractivos tamén, non? Porque cando ven xente coa que traballamos, coa que facemos actividade empresarial, queremos amosarlle un polígono que sexa atractivo. Para a presidenta provincial é unha obriga das administracións poñer a disposición das empresas solo industrial de calidade para que permanezan na provincia e xeren emprego. Todo o que ten que ver con política industrial e ter a disposición suelo industrial de calidade e con todos os servicios, as infraestructuras son fundamentales para que poida haber asentamentos con garantías, con calidade e con seguridade xurídica, é fundamental e creo que esa ten que ser unha das grandes apostas das administracións públicas, poñer solo industrial a disposición das empresarias, dos empresarios, das emprendedoras e dos emprendedores. O alcalde de Cuntis, pola súa banda, lamenta a falta de investimentos da Xunta de Galicia neste proxecto, malia ser unha competencia autonómica. Ni un solo duro recibiu este polígono da administración autonómica, é dicir, que teña que ser o goberno do Estado, que teña que ser o goberno provincial. É dicir, os empresarios non teñen que entender de competencias, teñen que entender que hai que solucionar os seus problemas. E é lamentable que unha competencia autonómica se permita o lujo pois de non invertir un duro aquí, non? É dicir, eso teño que decir claro porque tamén me costou horas de traballo, non, ese tema, e que teña que ser o Estado o que finalmente vaya a invertir pois en Cuntis, tamén me sabe mal, non? É dicir, que a comunidade autónoma mire para outro lado. Dende o ano 2015, a Deputación de Pontevedra leva investidos en Cuntis máis de €4.000.000. O Concello da Pobra vai poñer en marcha unha campaña de educación viaria para acabar cos estacionamentos en zonas non autorizadas. De xeito paralelo, a Policía Local vai incrementar os controis de consumo de drogas ao volante coa adquisición duns novos detectores.
A partir de mañá, o Concello da Pobra habilitará a Praza Maior para o estacionamento de vehículos todos os mércores entre as 7 da mañá e as 3 da tarde. O Concello adotou esta medida ante as numerosas queixas recibidas, especialmente por persoas con mobilidade reducida, ante a presenza de vehículos estacionados en zonas non autorizadas. Esta situación é especialmente grave os mércores pola mañá, coincidindo coa celebración da feira ambulante. Hai moitas queixas referentes a persoas con mobilidades reducidas que teñen moitos problemas debido a estes malas prácticas. Ademais desta campaña que vai seguir a Policía Local, nós desde o Concello, para que non haxa excusa de non aparcar, non estacionar nos sitios onde non se debe, vamos a habilitar os mércores de mercadillo, que son os días que máis hai ajetreo de vehículos, a Praza Maior de 7 da mañán ás 3 da tarde para que os vehículos podan aparcar cerca do centro e que haxa menor incomodidade. Trátase dunha campaña de sensibilización, polo que nunha primeira fase será informativa, aínda que en casos reincidentes a policía comezará a sancionar. E sancións de ata 1.000 euros son as que se enfrontarán os condutores que se poñan ao volante tras consumir drogas. A Policía Local vende a adquirir uns novos detectores cos que realizar os test de consumo de estupefacientes. Sería como unha proba iniciaria, se utilizaría desta maneira, o canutillo tendríamos que pasar pola boca, todo por alrededor da boca, introduciríamoslo aquí, tendríamos que presionar e aquí nos daría uns resultados que son unhas rayiñas que o ollo humano podemos fallar e podemos ver unha cousa que non é, entón temos unha aplicación no móvil que se lle sacaría unha foto e automáticamente nos mandaría un correo electrónico e nos diría en que dá positivo esa persoa, ou se non dá positivo, evidentemente. No caso de dar positivo, efectuaríase unha segunda proba que iría directamente ao laboratorio da USC para confirmar o resultado inicial. E o Goberno de Cambados perde unha das súas concelleiras. A edil de Somos Cambados, Carolina Aragún de Lalla, presentará a súa renuncia a acta no pleno deste mesmo xoves. A ainda responsable de Comercio, Servizos Sociais e Infancia asegura que toma a decisión por motivos persoais e asegura que os 7 meses que estivo no Goberno foron positivos. O salario previsto para Aragunde foi bloqueado pola oposición, o que a obrigou a compaxinar o seu traballo no Concello con outras obrigas. Así as cousas, nega que isto tivera algo que ver na súa decisión de deixar a corporación. Carolina Aragún de Lalla ocupou o posto número 3 da candidatura coa que Somos Cambados se presentou ás eleccións de maio do pasado 2019. A pesar de deixar a primeira liña política, asegura que vai seguir colaborando coa Asamblea da Formación. O encargado de sustituíla vai ser Fernando Rey, axente inmobiliario e presidente do Club de Atletismo Cambados, que foi de cuarto na lista. A toma de posesión da acta celebrarase nos vindeiros plenos. En Ribeira, a Corporación Municipal dá inicio ao expediente para sacar a subasta pública o actual edificio do Matadoiro Municipal no polígono de Xarás. Este foi un dos puntos máis importantes da sesión, na que se aprobou tamén a revisión de prezos á empresa Viacua, que xestiona o servizo de auga e saneamento. O pleno celebrado onte pola noite pola Corporación Municipal ribeirense arrancaba cun minuto de silencio na lembranza da última vítima da violencia de xénero, asasinada polo seu home no concello lugués da Pastoriza. Un dos puntos máis importantes da sesión foi o expediente de enaxenación do Matadoiro, un trámite que saiu adiante cos votos a favor do Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista. Os 3 grupos coincidiron ao sinalar que a medida permitirá poder sacar este edificio a subasta, o que suporá un importante ingreso para as arcas municipais, que permitirá poder acometer con maior fluidez outros proxectos, como poden ser a Biblioteca Municipal ou a demandada sede do Club de Remo. Nos levamos votado a favor en todo este proceso e tamén imos a facer desta vez e o facemos coa certeza de que ao desprendermenos deste ben patrimonial o noso Concello vai solucionar pois eivas que son moi importantes para nós nun servicio público que é fundamental, como é, por exemplo, o da biblioteca. E tamén creemos que tamén é importante que tamén se abre unha porta para solucionar a tan demandada sede do Club de Remo. Pola contra, 2 grupos votaron en contra deste punto. Suma Ribeira e PBBI volveron a mostrar a súa disconformidade con este trámite. Seguimos viendo esta operación como un auténtico pucherazo y este partido seguirá, el Partido Barbanza Independiente seguirá muy de cerca el tema y no descarta el Partido Barbanza Independiente ir a los tribunales si fuera necesario y conveniente para defender los intereses
del ayuntamiento, de todos los vecinos y vecinas de Ribeira. As comarcas o que nos estamos peleando é por crear puestos de traballo. Si damos facilidades para que o Concello ingrese 1 millón de euros que poden servir para a biblioteca, que pode servir para o que é o Club de Remo, e se crean 70 puestos de traballo en vez de irse para Dodro, donde precisamente Josoni comprou a antigua Campiñas de Laíño, eu creo que o negocio para o Concello é redondo. Polo tanto, se ten que acabar nos tribunales, usted sabrá como dedica os cartos que cobran do Concello se os quer dedicar a abogados e a leválos. O que teño ben claro é que todo o que se está facendo aquí é cos informes xurídicos e técnicos oportunos. Entre outros puntos, na sesión aprobouse tamén a revisión de prezos á empresa Viacua, que xestiona o servizo de auga e saneamento. O punto saiu adiante cos votos a favor do Partido Popular e PBBI, en contra o Bloque Nacionalista Galego e as abstencións do Partido Socialista e Suma Ribeira. En Ribeira continuamos porque arrancaron xa as obras para a instalación dunha nova rede separativa de pluviais no polígono industrial de Xarás. Trátase dunha actuación moi agardada que, sumada a outra pendente dirixida á mellora da impulsión das bombas ubicadas nas proximidades de García Ballón, vai contribuir a evitar que augas industriais acaben na rede urbana que conduce a Dar de Couso. O proxecto contempla a instalación de colectores en ambas marxes das rúas principais do parque empresarial. Ademais, acometerase tamén a construción de novos colectores e pozos de rexistro e instalaránse arquetas de sumidoiro e acometidas de pluviais. A intervención comporta un investimento de máis de 130.000 euros. O Coworking de Barro despediu hoxe a súa cuarta edición. 19 proxectos participaron nesta ocasión nesta iniciativa, aproveitando os emprendedores como plataforma para dar pulo ás súas ideas. Unha vez máis, houbo maioría feminina. A sostenibilidade e o baixo impacto no medio ambiente son tamén outras das características que comparten as propostas. Que poden ter en común unha marca de tes ecolóxicos, unha fotógrafa profesional, unha aplicación para recibir información sobre os aparcadoiros dispoñibles nunha determinada área ou unha escola de artes multidisciplinar. Todos estes proxectos forman parte das 19 iniciativas que participaron da cuarta edición do Coworking de Barro. Los emprendedores ponen en marcha sus proyectos y logran que vayan sobreviviendo. Y sobre todo, y lo más importante, como estábamos comentando, es que conectan con las emociones, porque la mayor parte de los proyectos que se desarrollan en los coworking que hemos estado desarrollando con vosotros aquí en la Diputación tienen que ver con los sentimientos y en realidad son trayectorias de vida, en realidad son proyectos de vida donde todos y cada uno de vosotros le ponéis entusiasmo e ilusión y realmente es lo que hace que vayan adelante. No marco do coworking, os proxectos ocuparon un espazo gratuito no viveiro de empresas de Barro. Ali recibiron acompañamento individualizado e formación específica na procura do seu éxito. Nesta edición, as iniciativas estiveron relacionadas coas novas tecnoloxías, a moda, a cosmética, a construción, a gastronomía ou o marketing e a comunicación. De 19 proxectos, 11 son de mulleres. E a min, todo o mundo sabe, me satisface moi personalmente. E ademais estou encantada tamén con que os obxectivos de desenvolvemento sostible, o respeto polo planeta, por a sostenibilidade, tamén forme parte da gran maioría dos proxectos. Pola súa banda, o alcalde de Barro celebrou o novo éxito desta edición do Coworking, unha aposta polo emprendemento que ademais contribúe á dinamización do polígono. Durante uns meses, pois unha serie de persoas poderon desarrollar todo eso que teñen na cabeciña e dicir, bueno, pois ao mellor gustaríame tirar por aquí, sacar esta idea, tal, ao mellor podo sacar algo en positivo. E teñen persoas alrededor que lles din, pois mira, do que tes ti na cabeza, si sacas isto por aquí, isto por lá tal, e descartas isto outro, que ao mellor non che fai ben, pois igual chegas ao gran obxectivo, non? Recén despedida a cuarta edición, os organizadores xa pensan na quinta. A partir de mañá 29 de xaneiro abrirá o prazo para que os interesados en participar na vindeira convocatoria do Coworking inscriban os seus proxectos. E seguimos falando de emprendemento desta volta cun proxecto máis que consolidado. Teresa Brianes, socia fundadora de Dos Espacios, Amela García, recibiu hoxe o premio a Muller Autónoma do Ano en Galicia por parte de Actamarupta, un galardón co que a entidade busca recoñecer públicamente o traballo realizado por emprendedores autónomos.
Teresa Brianes, Premio a Muller Autónoma do Ano en Galicia, segundo Actamar UPTA. A asociación entregou o galardón á socia fundadora da empresa Vilagarcía dos Espacios, en recoñecemento á súa traxectoria. La verdad que con alegría, pero con responsabilidad también, porque te hace como más consciente del arduo camino que tenemos los autónomos, los empresarios, para conseguir consolidar un proyecto y un equipo, ¿no? Y Eduardo Abad, que es el presidente de UPTA España, lo sabe bien porque viene de una familia de autónomos luchadores. Pero bueno, la verdad es que me gusta lo que hago. Estoy bien rodeada, tanto por mi socio, con quien además comparto vida, como con mi equipo, que está muy imbuido de nuestra filosofía y trabaja con mucha ilusión en los proyectos. Entonces, lo recibo con alegría, no puedo decir que no. Con este premio Actamar recoñece o compromiso de Brianes. O seu presidente describiuna como unha muller profesional cualificada e tecnolóxica e destacou a súa perseverancia para dar forma a dos espacios, que na actualidade conta cunha dúcia de traballadores. Pois por razóns obvias, non? Muller, profesional cualificada, que empezou co seu socio de forma pequeniña, eles dous ao principio, que foron desenrolando a súa vida profesional, e agora teñen 12 persoas traballando, non? E polo tanto é un gran exemplo de que e de como se deben de facer as cousas nestes tempos que son tempos tan difíciles por outro lado. Este premio é un xeito de recoñecer públicamente o éxito dos proxectos creados por emprendedores autónomos, un galardón que cobra maior importancia nos tempos actuais, nos que os empresarios piden maior apoio das institucións. Yo creo que necesita apoyo por parte de todos, de la sociedad en general, porque solemos decir siempre que necesitamos apoyo de las instituciones o de los organismos, ¿no? Pero también de la sociedad en general, que entiendan que los autónomos son mayoría en España y son generadores de empleo. Y como tal, creo que necesitan un poquito más de entendimiento, de comprensión en ese caso, ¿no? Hai máis de 10 anos que Dos Espacios conta cun plan de igualdade propio impulsado por Teresa Brianes. Ademais, a empresa está en proceso de obter a certificación de empresa familiarmente responsable, que recoñece as compañías que implantan modelos que permiten o equilibrio entre a vida laboral e a persoal. Unha aposta que Actamar UPTA quixo recoñecer con este galardón. Bueno, que lles parece agora se marchamos a Taboiro a unha cata de aceites e conservas? O cociñeiro Miguel Mosteiro foi encargado de preparar as receitas. Conservas e aceites maridaron á perfección as propostas gastronómicas que esta mañá levou a escena o chef Miguel Mosteiro no restaurante Miramar Praia de Boiro. Receitas como allo branco con berberecho e hojiblanca ou empanada aberta de zamburiñas con picual, nas que as distintas variedades de aceite aportan valor engadido ás conservas elaboradas co mellor do noso mar. A terceira receita que vamos a facer vai ser unha ensaladiña fresca de guacame con mexillón escabeche, tomatitos escabechados e unha emulsión de verduras escabechadas. Vale, iso vai rematado algúns brotes acompañado co aceite e hojiblanca. Precisamente a comarca do Barbanza foi a elixida para acoller este acto impulsado pola Consellería do Mar, dado o seu peso estratégico na produción conserveira. O sector conserveiro en esta zona é moi importante, é a zona máis importante de Galicia e eu diría da Unión Europea. E, como saben, España é a primeira produtora da Unión Europea e segunda a nivel mundial, e nós sempre estamos a facer cousas que relacionadas con a promoción das nosas conservas de peixes e mariscos, e esta se enmarca dentro de un maridaxe ou unha armonía, como me gusta decir a mí, relacionada con o aceite, que é unha parte importante do noso líquido de cobertura. E ademais de dar esa cobertura, o aceite pode aportar un sabor diferente ás conservas, segundo as distintas variedades que se utilicen para a súa elaboración. Nosotros somos uno de los proveedores más importantes de la conservera gallega, que es la segunda a nivel mundial. Entonces lo que queremos hacer son unas jornadas para ver si vamos a sacar a lo mejor un cupás con más aceite de oliva virgen extra, o intentar jugar con los monovarietales en los tipos de conservas. Igual que utilizamos un tipo de monovarietal para cada tipo de plato, si es un pescado utilizamos un hojiblanca, si es un pulpo un picual más adecuado, pues también en las conservas, ¿por qué no utilizar los monovarietales de abril? Tras a cata guiada polo oleólogo Rubén Gutiérrez, os 24 asistentes puideron degustar as 3 receitas propostas por Gastrolab.
Bueno, saiban tamén que xa está aberto o prazo de matrícula para os exames das titulacións de mariñeiro pescador, patrón de pesca e patrón costeiro polivalente con carácter libre. No Barbanza, as probas teóricas e prácticas vanse realizar na Escola Oficial Náutico Pesqueira de Ribeira. Os interesados poderán realizar a matrícula ata o día 28 de febreiro presentando a documentación requirida que se pode consultar no portal da Xunta de Galicia. As datas de celebración do exame serán as mesmas para todo o país. O de mariñeiro pescador vai ser realizado o 16 de abril, mentres que o de patrón local de pesca dividirase en dúas datas, o 20 de abril para a sección máquinas e o 21 para a ponte común. Por último, as probas para a titulación de patrón costeiro polivalente de máquinas realizaránse entre o 22 e 23 de abril e o de patrón costeiro polivalente de ponte terán lugar o 27 e 28 de abril. ...250 alumnos de infantil do Concello de Vilagarcía recibiron as axudas a escolarización concedidas polo Concello para este curso. Cada beneficiario recibiu unha chega de 60 euros cunha partida total de 15.000 para toda a iniciativa. Os cartos están destinados a compra do material escolar que piden os centros ao inicio do curso. O Concello de Ribeira fixo públicas as bases do concurso de murgas e comparsas do Entroido, que terá lugar o martes 25 de febreiro. Destinarase unha contía total duns 6.000 euros. As comparsas e murgas interesadas en participar terán de prazo para realizar a súa inscripción ata o día 12 de febreiro. A Federación Comarcal de Empresarios de Arousa e a Unión de Profesionais e Traballadores Autónomos organizan un foro sobre economía e emprego que se celebrará o vindeiro venres nas instalacións da FECA. A cita pretende converterse nun órgano estable para que os axentes económicos comarcais analicen a situación na que están, que cualifican como crítica. Tamén que contribúa á busca de solucións e facilite o diálogo coas administracións. O vindeiro mércores abre o prazo de inscrición para os cursos do segundo cuadrimestre da UNED Senior que se imparten en Boiro. Nesta ocasión, os cursos para maiores de 55 anos que se impartirán entre os meses de febreiro e maio serán os de restauración de enseres e mobles, produción de hortalizas todo o ano e lanoterapia. O Concello do Grove multará con 600 euros os propietarios de mascotas que non recollan os seus excrementos dos espazos públicos. O Goberno local quere facer cumprir a ordenanza de convivencia cidadá e combinará as sancións cunha campaña de concienciación. A súa caquiña na túa bolsiña. Distribuiránse cartéis por todo o municipio nos que tamén aparecerá recollida a sanción a que se enfrontan. Facemos agora unha pausa para a publicidade. De contado, estamos de volta aquí en Canal Rías Baixas para contarlles as noticias da cidade de Pontevedra. Ata agora.